Ola, nesta primeira clase de pandeireta tradicional galega imos ver como se agarra a pandeireta e os movementos básicos desta. Agarramos a pandeireta coa man dereita se somos destros ou coa esquerda se somos cañotos. Metemos o dedo polegar por dentro e os catro dedos restantes polo lado do parche, deste modo. Se a pandeireta ten furado, non metemos o dedo por dentro, xa que isto deixámolo reservado para outra técnica. Meteríamos o dedo polegar por fora, deste modo. Os movementos básicos da pandeireta son dous. No primeiro, a pandeireta quedaría partida por un eixo transversal e o movimento sería adiante e atrás partindo dese eixo. Adiante, atrás, adiante, atrás. O outro movimento ten como eixo a parte de abaixo da pandeireta e faríamos deste modo. Para practicar o primeiro movimento, colocamos a man que percute a pandeireta como se agarráramos un vaso, deste modo. E coa pandeireta facemos adiante, atrás, adiante, atrás, adiante, atrás. Repetímoslo. É moi importante que non movamos a man, senón que movamos a pandeireta. No segundo dos movementos faríamos como se fora un abanico a pandeireta, deste modo. Colocamos a palma da man deste modo. Repetímolo. Listo. Agora xa podedes practicar estes dous movementos. Adiante, atrás, adiante, atrás, adiante, atrás, adiante, atrás, ata que vos saia fluido. E o segundo movimento do abanico. A practicar, abur.